Saúdos, benvidos. Estes días estánse a suceder unha serie de peches nos institutos de toda Galicia, tamén en Ourense, no Julio Prieto Nespereira. Con nós temos a Elena Añel. Benvida, Elena. Grazas. A CIGA é un dos sindicatos que leva desde inicio de curso dando un golpe na mesa, reclamando que se mellore a situación na que está agora mesmo o ensino público galego, non? Sí, efectivamente. A verdade é que tivemos un comezo de curso especialmente reivindicativo. O ensino público en xeral, pois agora mesmo ten unha serie de carencias relacionadas cos condicións laborais do profesorado, que, bueno, nós xa levamos moito tempo loitando para que revirtan esta situación que temos actualmente no ensino. E, efectivamente, desde o principio de curso tivemos xornadas de folga, tivemos, bueno, moita participación por parte de AMPAs que está reivindicando recursos nos centros. Entón, bueno, levamos un curso conflictivo porque a Consellería se nega a negociar co que é o sindicato maioritario do profesorado. Hai uns días pechabades, facíades unha convocatoria para pecharse pola noite no IES, no Julio Prieto Nespereira, e recibistes con sorpresa a chegada dun montón de docentes que viñan do resto da provincia, que se sumaban tamén, non? Sí, a verdade é que o tema dos peches xurdiu xa no primeiro trimestre, fixemos un peche que, a diferencia de agora, non anunciamos por sorpresa un peche en cada unha das provincias, que a verdade é que tuvo moita repercusión mediática, non? Ás veces non sabes que a acción reivindicativa vai a ter máis ou menos seguimento, pero o tema dos peches gustou moito nos centros. De feito, houve centros nos que despois xurdiron peches de forma espontánea. E entón, bueno, decidimos, seguindo con todo este tipo de accións, repetir o tema dos peches. Foron peches xa anunciados, escollemos certos sitios por diversos motivos, e aquí en Ourense pois decidimos ir ao Julio Prieto Nespereira. Foi a verdade que, bueno, nos levamos unha grata sorpresa porque efectivamente apareceu xente de diversos centros de toda a provincia que veu ali a apoiar a reivindicación. E sí que é certo que non se quedaron moitas a dormir toda a noite, como nos quedamos algúns, porque varios deles ás 8:30 da mañá tiñan que dar aulas, pero foi unha grata sorpresa ver que tuvo moi boa acollida e que a xente está con nós e involucrada na loita. Falamos de esas movilizacións, detrás delas hai unhas peticións. De momento todavía non hubo reunión coa Consellería. Que é o que queredes poñer en riba da mesa? O que queremos poñer en riba da mesa é o que levamos poñendo xa desde hai moito tempo. Eu lembro que fomos a unhas eleccións sindicais hai 3 anos nas que falábamos de liñas vermellas, e esas liñas vermellas siguen sin ser unha das propostas para negociar da Consellería. O tema da baixada de ratios é imprescindible para ter unha calidade educativa como a desexada. O tema da reducción do horario lectivo é imprescindible xa e non hai motivo para non facelo. Somos os profes de Galiza os únicos de todo o Estado que estamos con unhas horas de docencia directa totalmente excesivas, e o tema da atención á diversidade tamén é un dos grandes cabalos de batalla porque é tamén unha das eivas importantísima do noso sistema. Falamos dos PTAs e orientadores. En moitos centros coxea. Sí, coxean, pero vou aproveitar para que se valore como se ten que valorar o traballo de todo o profesorado que está involucrado no tema da atención á diversidade. Efectivamente, o tema dos recursos de pedagogía terapéutica, audición e lenguaxe, as orientadoras e os orientadores que están en todos os centros son escasos, non chegan, non dan. Esta xente está atendendo ao alumnado o alumnado que ten neurodiverxencias, discapacidades, trastornos autistas, hiperactividades. Hoxe o tema da saúde mental está totalmente ao día. Entón, tanto o profesorado de apoio dos especialistas que falábamos como o profesorado de todas as especialidades, módulos, materias, me dá igual o profe de lingua que o profe de mates, hoxe temos que todos atender a diversidade. E non pode ser que permitamos que a Consellería, cada vez que saen, que teñen ocasión, digan que son pioneiros en inclusión educativa, cando o que demostran é que non teñen nin idea do que é inclusión educativa. Entón, o profesorado está totalmente desbordado, está facendo o que pode, e se hoxe funciona algo con respecto á atención á diversidade, é única e exclusivamente pola boa vontade do profesorado. Pero non é no único ámbito no que vos podes o foco nas vosas reivindicacións. Non, o tema da atención á diversidade, por suposto, é un pilar importante, pero, a reducción das ratios, é dicir, que non podemos ter a 30 alumnos por aula con esta diversidade que temos hoxe. A realidade das aulas non é a mesma que fai 15 anos. Non podemos ter aos profes
Por exemplo, unha profe especialista de música nun CEIP, nun cole de educación infantil e primaria dunha cidade, pode estar atendendo a 500 alumnos, que son os de todo o cole, non? Malamente lle dá tempo de aprender os nomes de todo o alumnado. E o mesmo un profe de filosofía que poida estar dando un primeiro, un terceiro, un segundo de bacharelato. Pode ter 150, 200 alumnos, con todo o que supón de preparación de clases, de preparación de exámenes, da burocracia, que é outro tamén das reivindicacións. Non, nós necesitamos que rebaixen a burocracia. Non pode ser que máis do 50% da nosa xornada que non se ve estea para facer papéis que a maioría do profesorado considera inútiles, que son totalmente repetitivos e que non nos levan a nada, que non están repercutindo no beneficio do alumnado. Con respecto a ese tema, é certo que o resto da sociedade calcula o horario dos profesores con respecto ao horario que lles chega a eles dos seus fillos, pero o horario dos profesores é moi diferente. Claro, pero temos esa mala fama de que temos moitas vacacións e traballamos moi pouco. Pero, bueno, eu creo que tamén temos un papel, os medios de comunicación teñen un papel fundamental e os profes tamén en facer visibilizar. Eu estou convencida que a sociedade valora moitísimo o papel do profesorado, porque eu creo que ningunha persoa que non se dedique a isto, poucas persoas se atreverían a meterse nunha aula con 30 alumnos e intentar ensinarlles algo. Eu creo que ninguén se pode creer que un profe chegue ás 9 da mañán a un centro sin preparar nada, se en fronte, se é un especialista a unha clase de primeiro da ESO, de segundo, de terceiro, e coas súas materias, a súa programación, o alumnado ESO con toda a diversidade que hai nas aulas, e salga ás 2 da tarde sin máis. Hai un volumen de traballo brutal no profesorado fora de dar aulas, e entón o que nos estamos pedindo é que se reduzan esas aulas de docencia, esas horas de docencia directa. E xa te digo, fora de aquí, en todo o Estado, o profesorado de secundaria está dando como moito un máximo de 18 horas lectivas, o profesorado de primaria 21 horas lectivas, que como estábamos aquí no 2009, tampouco estamos pedindo nada extraño, pero, bueno, cando isto si se negociaba na Consellería, cando tuvemos así ocasión dunha mesa sectorial falar disto, pois todo acabou nun acordo que asinaron os outros sindicatos que decidiron que a Consellería asinar certos acordos, e naquel momento o que tiñamos claro era que a CIGA, que a Consellería non estaba disposta a poñer diñeiro encima da mesa, e esa reducción de horario supón diñeiro. Tivemos unha reducción de horario despois dese acordo cos outros sindicatos no corpo de mestres, pero eso supuxo reducir desdobramentos, supuxo que hai moitos profesorado que estaba facendo apoios non o fixera, entón así non vale, é dicir, ou isto supón que poñemos profesorado nos centros, ou reducir horas de estar no centro, a mí non me quita traballo. A mí me dá máis traballo, pero na casa. Falamos de diferentes ámbitos da etapa educativa, do sistema público, en todas as hai algo que reclamar. En todas teñen, cada colectivo ten as súas particularidades, pero sí que é certo que, non sei, empezando por a educación infantil, é tristísimo ter que escoitar que como educación infantil nunha etapa obrigatoria, por exemplo, non se lle poñen recursos. Nós estamos fartos de pelexar que a Inspección Educativa e que a Consellería no tema de que se invirte recursos aí, se poñemos a personal de apoio, se desdobramos, se non misturamos os nenos, non pode ser que haxa nenos de 3, 4 e 5 anos ata 20 nenos xuntos. E se facemos eso está repercutindo no futuro, na primaria e na secundaria. Entón, estamos fartos de dicir a Consellería, hai que invertir en infantil, hai que facer prevención, non podemos deixar que os problemas medren. Cando nas etapas de infantil os profes de audición e linguaxe poden facer prevención e poden facer moitísimas cousas, pois se aforran moitos problemas despois nas etapas de primaria e de secundaria. En primaria empezan xa os nenos a ser diagnosticados, as grandes, empezan a ser avaliados, temos unha burocracia excesiva que impide un pouco que o profesorado poida dar aulas de forma máis como quixera. A Consellería está facendo da formación profesional a súa bandeira, por decirlo de algún xeito. Si, a formación profesional, agora mesmo eu creo que a etapa máis mimada por parte da Consellería, porque sí que é certo que hai unha cantidade de diñeiro brutal aí invertida, pero ese diñeiro non está en función do que o profesorado necesita. É dicir, a Consellería tiña que preguntarlle ao profesorado en quen quere o profe, que necesitas, en que invertimos o diñeiro, e en función do que os profes lle foran dicindo, invertir ou non. E non é así. É dicir, hoxe se están, por exemplo, recibindo nos centros materiais que non se necesitan, e incluso que hai profes que non están preparados para manexalo. Pero, o profesorado da FP hoxe está moi enfadado co tema de toda a reforma que se fixo, non? Os alumnos cada vez teñen máis horas nas empresas,
están peor preparados no sentido de que esa formación na empresa vai a ser super especializada dependendo do que se dedique esa empresa, e a preparación que tiñan no centro de ensino era moitísimo máis amplia e, bueno, tiñan un coñecemento moitísimo maior de cales son as particularidades, e entón no momento que, bueno, que teñen tantas horas na empresa, pois, bueno, para o profesorado non é a mellor maneira de formar o alumnado. Restrinxe un pouco o ámbito unha vez que sale o rapaz ou rapaza desa empresa. Totalmente, e como agora teñen unha carga importantísima de hasta 500 horas na empresa, pois, bueno, deixan de lado a formación que tiñan nos centros de ensino, e despois pois se meteron con materias como digitalización ou inglés, agora obrigatorio en todos os ciclos, que son horas que se lle restaron tamén a módulos especificamente profesionais, co cal, pois eso, agora efectivamente os rapaces van a salir peor preparados, porque, bueno, o ámbito se vai a restringir moito cando vayan á empresa. Agardades agora por unha convocatoria dunha reunión, porque vos tendan a man a Consellería, non? Sí, estamos insistindo con estas accións todas, por lo menos para visibilizar o conflito, para que a xente saiba que o ensino público non está ben e que o profesorado está facendo todo o posible para que isto mellore, non? O que che decía ao principio, non só son as condicións laborais do profesorado, senón que pelexamos pola calidade do ensino público. O alumnado non está ben atendido e as familias tamén están protestando, algo pasará. Pero, bueno, se a estrategia da Consellería é esperar a que a CIGA se canse, xa lle podemos lanzar desde aquí que non vamos a parar. O profesorado está respondendo, o profesorado está moi enfadado e necesitamos que haxa cambios xa. Elena, un placer, moitísimas grazas por acompañarnos hoxe aquí nesta entrevista. Grazas a vos por convidar. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí un día máis.